O anterior goberno, BNG-PSOE, pretendía transformar as naves de Aceros del TEA, que son as que teño ás miñas costas, nun equipamento sociocultural e de ocio. Este proxecto tiña 4 eixos. Crear unha extensa plaza diáfana e cuberta dedicada a calquer tipo de evento sociocultural e artístico e que, en ausencia de programación, funcionaría como praza cuberta. Convertir a balsa de decantación situada entre as naves e a estación de autobuses nun escenario ao aire libre con bancadas. Utilizar unha das naves e a torre das antigas oficinas como espazos pechados, insonorizados e illados térmicamente para acoller aulas, obradoiros, clases maxistrais, etc. Amplo espazo tanto na Avenida de Galicia como na Rúa Carballo, xerando espazos peonís, axardinados e de estancia que poden ser dedicados dende tanto eventos socioculturais ou musicais multitudinarios como ponencias ou obras de teatro ou outro tipo de eventos. Non obstante, tras o cambio de goberno, Nava Castro, a actual alcaldesa, refai o proxecto de rehabilitación da fábrica Aceros del TEA para convertela no mercado de Ponteareas. Alegan que se achega o novo proxecto por problemas de tempos, mais atopámonos ante unha promesa feita aos seus votantes durante a campaña electoral. Estes pretenden realizar un innovador mercado municipal cun espazo de restauración e aparcamento subterráneo. Non sei que vos parece, pero creedes que hai tanta xente e tantos postos nesta praza de abastos como para abrir outra máis grande? Considerades que é prioritario o gasto nun aumento de espazo? E vos, tras ver os dous proxectos, que opinades?